Audiovisual galego. Porque eu creo que o audiovisual galego é aquel que obviamente a súa versión original ten que estar en galego. Logo hai outras directrices, por exemplo, para a Academia Galega. Vale, bueno, eu creo que o que ten de verdade vir cunha película galega é que o seu idioma original este en galego, como pasa aquí. Poñían como exemplo de película galega Os girasoles ciegos, porque se rodou en Ourense. Home, solo faltaría. Bueno, da administración, pasta da administración, cartos dunha entidade. Isto é un chiringuito de moita xente que vai facer pelis en español. E se unha parte do presuposto que non dan feito sino unha película. Non so, por rodar aquí, en ciclo, unha peli galega, solo faltaría. É que solo faltaría, non? De rodar aquí, un encima hai que darlle, non? É que te dicen, non, é que vamos, aí damos moitos postos de trabajo. Non das tantos postos de traballo, pero solo faltaría. Que hai que agradecer. Falamos antes, Ignacio, tú levas 60.000 espectadores. En cine. A película en Cataluña, en catalán, máis visto ano pasado, tuvo 37.000 espectadores. Ou seja, que frente a que realmente as estatísticas nos din que perdemos galego falantes, hai unha maior interese por produtos en galego. Blu-ray en los Corte Inglés, en Santiago, a vendedora decía que veñen cantidad de xente pedindolle películas en galego, rodadas en galego, e que non as teñen. Dobrada non é igual que unha película en versión original. Entón, ata tal punto hai tal nivel de falsidade no audiovisual galego que é absurdo estrear unha película nunha versión dobrada. Simplemente por decir, ah, esta é unha película galega, levou subvención, entón teño que facer polo menos unha copia en galego para que... É para justificar a subvención. É para justificar. É que é justificado. Eso é... Outra falsidade máis, periódicos como ABC salía aí atrás antes das eleccións galegas, que as películas galegas están moi subvencionadas, que se non fora, non se fora por as películas en galego, en catalán ou vasco, se non fora polas subvencións, non se podían facer. Pero que resulta que a proporción, non só a cantidad de cartos, sino a proporción de cartos que se dedican a facer películas en español é moitísimo maior.